O Concello da Pobra destinará a subvención correspondente ao Fondo de Compensación Ambiental á construción dun centro de recollida de animais abandonados. Esta instalación emprazarase na parcela contigua á sede de Protección Civil e contará inicialmente cunha superficie de algo máis de 100 metros cadrados, coa intención de ampliala no futuro. Valoramos dúas opcións e escollimos a máis ambiciosa ou a máis completa. Terá 4 canís, con tamén un espacio que será de almacén e lavadoiro, onde se almacenará o alimento, os produtos de limpeza, de higiene, veterinarios, todo demais. E tamén contará con un baño para animais que funcionará tamén como enfermería e como cuarentena, non? Como a primeira chegada dos animales, pois comprobar o seu estado de saúde, quedarán neste espacio que é único, que conta con illamento térmico e que está máis acondicionado que o resto das instalacións. Esta non é a única actuación que está a promover o Goberno de Nos Pobra en materia de benestar animal. A próxima semana levará a pleno unha ordenanza sobre protección, tenza e venda de animais. Penso que regula perfectamente todas aquelas cuestións relativas ao tema e sempre pois tendo en conta a lei vixente, que é a Lei 4/2017 da Xunta de Galicia de benestar animal. E logo hai unha moción de reclamación, instar a Xunta a consignar os orzamentos necesarios para garantir a aplicación da lei, porque temos a lei, pero digamos que económicamente pois son os concellos os responsables de acometer pois todos os gastos e as responsabilidades que isto conleva, non? A espera de que se aprobe e entre en vigor o novo regulamento, así como a posta en marcha do futuro centro, o Concello traballará no desenvolvemento de protocolos de actuación para a recollida de animais. Na actualidade teñen habilitado un canil con casetas para cans. Está previsto a instalación dun novo. Ademais de dotar aos corpos de protección civil e da policía do material necesario, fomentarán a formación cun novo curso sobre benestar animal, promovido pola Deputación da Coruña, que se desenvolverá na Pobra durante o mes de abril.